Pois un mércores máis temos a sorte de contar aquí no estudio con Nuska Chousa que nos ven dar unha visitiña que sempre nos leva o corpo. Hola, que tal? Moi boa tarde. Encantadísima de estar aquí outra vez, a suerte é miña. A sorte tamén é nosa e dos ointes que xa dende primeira hora, dende que comezamos o programa, xa están mandando consultas a Nuska. Xa saben que te día os mércores, que cada mércores andas por aquí. E nada, se quere algún ointe facer algunha consulta durante esta media horiña, Podemos dar o WhatsApp. Efectivamente, que número de WhatsApp teñen que mandar Pois mensaxes? ao 627 75 19 62 627 75 1962. Pois aí queda o número. Tiñanos que xa aquí, pois, todo ben preparadiño, pero se che parece, contestamos aquí aos ointes, Sí, claro, podemos sí. para adiante. Sempre está ben axudar un pouquiño. Pois mira, aquí pregúntanos cal é a clave para ter unha boa composteira. Teño que dicir, compañeiro, que isto xa o tratamos a semana pasada, que falamos de abonos e demais, e de feito está aí na Galega Audio, temos aí esa sección de Nuska na tarde, entre os destacados, pois anda por aí eso de estercar, fertilizar, compostar, que a semana pasada Aprendimos. repaso. Moi ben, quedástete con todos os detalles. Mais ou menos, Xa casi podes facer ti a... non sei, o eu resumen. estaría preparada para facer a composteira. A ver, é normal que sempre queden dudas no tintero porque cada pregunta valería para expandila durante todo un programa inteiro. Entón, o da composteira non é unha clave sola, o sea, son moitísimas. A primeira delas é que a composteira ten que ter moita aireación. Dá igual que sexa, eu, por exemplo, no meu caso é como a de arillos de cemento, pero vale tamén sin nada, incluso como delimitando con palés, que isto xa é o máis pro, o máis económico e o máis guai, porque queda aireada de todo. E a segunda cousa é que sempre hai que ir combinando, materia verde, calquera, de podar, de cortar a erva, de quitarlle aos repolos as follas vellas, de estonar naranxas, plátanos, todo eso, sería materia verde, pero tamén materia seca, porque unha vai a aportar nitrógeno en cantidades, pero falle falta carbono, para que a descomposición sea completa. Entón, o carbono vamos a aportar con cachiños de madeira que estean en descomposición, con pouquiño de serrín, con jallas secas, sabes, con jallas que sean xa de madeira, que non sea como materia seca, que sea como xa como madeira. E despois, para min, unha boa composteira ten que ter contacto directo no chan, no solo, ca terra, co planeta Terra. A min esas composteiras que non que teñen suelo porque son de plástico e que ese drenaje ten que estar en continuo contacto ca terra para ser un compostaje vivo, porque todos os seres que van a entrar a descompoñer non entran só por arriba, que entran máis ben moscas, cucarachas, formijas e esas cousas, sino pola parte de abaixo que van a entrar microorganismos que van a ser tamén os que fajan un bo compostaje. Pois mira, falando tamén da composteira, aquí dinos outro ointe que ten un problema coa composteira de miñocas que lle gustaría a ver se lle podes comentar por que lle coe pois así moho blanco a composteira, se ten que cambiarlos de sitio, porque enfermaron, se lles pode pois poñer algún remedio. Sí, a ver, remedio sempre hai para todo, pero o que pasa é que sempre é mellor ver onde está ubicada. Primeiro, non pode estar ao sol. As miñocas, bichocas, lombrices, necesitan frío, humedad e temperatura baixa. O sea que se temos a composteira ao sol, as bichocas non lle vai ir ben. En segundo lugar, hai que ir aportando materia sempre verde, neste caso, porque é o que van a comer elas. Recordemos que as bichocas non comen, non teñen dentes, succionan. Fan como se tomaran biberón. Entón, algo que lle botemos ten que poder chegar casi a pudrirse. Non descompoñerse de seco que está, sino pudrirse. Sabes, cando unha masán ten ese toque castaño que lle tocas e está blando e se desfai en unha materia así castaña clariña, iso é o que comen as bichocas. Entón, se lle botamos demasiada materia e non temos tal cantidad de bichocas, non van a chegar a comelo. Entón, esa materia vai a fermentar, vai a coller unha temperatura, que é o normal da descomposición, pero colle demasiada temperatura e cría un moho, un hongo. Se o moho é blanco amarillento, blanco tal, non ten moito problema, porque é a descomposición natural do que lle botamos. O problema é cando os mohos empezan a ser negros, grises, castaños ou rojos. Entón sí que poden ser hongos malos. Entón, todo depende, sempre depende.
polo menos está a tempo, se é un moho así Sí, branco... se é un moho moho blanco, seguro que é porque aportou demasiada materia xunta e as bichocas non lle deu tempo a comelo. Pois mira, imos ir agora cunha tomateira. Preguntan aquí se cando mercamos unha tomateira nun invernadoiro as sementes deses tomates se poden plantar e se dan froito. Parece ser que escoitaron por aquí que moitas veces non se dan ou que se dan pouco porque son plantas modificadas xenéticamente. Vamos a ver, eso entramos en funduras, porque estánme falando ao millor de tomates híbridos ou modificados genéticamente. Non vexo porque non teñen que nacer esas sementes, van a nacer igual. Pero vamos a ter o mismo fruto que tiñamos o ano pasado desa planta? Posiblemente non, porque a modificación está aí feita. Agora, calquera planta de tomate que teñamos na nosa horta que nos encante, non? Porque está rica, porque se aguantou bastante ben, estamos en setembro, pois non colleu tanta peste, non me costou tanto traballo levar adiante, pois quero na miña horta para o ano que ven. Posiblemente non teñas tamén ao 100% ese fruto que ti plantastes, porque se tes ao lado plantas de tomate, podense cruzar un pouco en polinización se son compatibles, que o lógico é que sí. Entón, sempre vai a ser como unha cousa diferente. Ou as islas totalmente do mundo, meténdoos nun invernadero para que sempre sexa o mismo, ou senón, bueno, pois sí que lle van a nacer tomates, posiblemente non a variedade a categoría que comeu este ano. Pois imos coa última consulta de Juan, que creo que entra un poquinho no tema que tiñas pensado tratar hoxe, que pregunta cando se pode recoller a erva luisa. A ver, a erva luisa, dependendo de onde estamos, non é o mismo no costa que no interior de Galicia, por exemplo, ou en calquera outra parte de España. A erva luisa está no seu estado óptimo para recoller cando empeza a botar as pujas de flor, que bota como un ramilletes blancos de unha cuarta, máis ou menos, que parece como un abeto, bota así con esa forma de abeto con unhas floriñas moi chiquitinas en blanco, que tamén se poden usar para condimentar a comida ou para usar en infusións. Ese é o momento axeitado. Agora mesmo, a miña, por exemplo, xa está para recoller, pero sei que en outros sitios pois non está tanto. Que pasa? Que se a recollemos antes de que bote a flor, se non conoces a planta, quero dicir que pódese facer, pero se a recolles antes de que bote esa flor, posiblemente as follas que vayas a coller non estean o suficientemente maduradas, que sean como adultas e que sexan moi noviñas. Entón, cando as vayas a secar, que se queden en nada. Enrúchanse de tal maneira que quedan en nada. Entón, o mellor son follas maduras. E para garantizar ao 100% que están maduras se non conoces a planta, é esperando a que boten a flor. E nunca, nunca, nunca se calas ao sol. Ningunha planta olorosa se pode secar ao sol, porque a queimaríamos. Non paga a pena, porque tan pronto como quitas da planta, xa deixa de ter vida. Así como ya quitas a rama, xa a planta empeza a mermar. A sombra sobre un pañiño blanco por si sale algún bichiño que podas quitar, que tamén o podes comer, que non pasa nada. Pero o mío alimenta todo, proteína, sempre é proteína. Pois eso, sobre un pañiño blanco seca perfectamente, xa sin máis. Pois imos falar hoxe deses traballos que hai que facer estes días e entendo que pasar despois desas plantacións que temos no verán a preparar xa todo un pouco para o inverno, non, Nusca? Sí, para o inverno é máis preparar o plantío de otoño, non? Porque hai plantíos que son como máis rápidos, máis lixeiros e que pode ser que os plantemos a finales de verán e que os teñamos en otoño e outros que son xa para un pouco máis a largo plazo para o inverno. O primeiro sería, dependendo de como teñas a túa horta, porque non me vou arriesgar eu a dicir que xa tes que arrancar os tomates se aínda teñen productividade. Pero, en canto acabaron a productividade, se son berenjenas, tomates, pimentos, as calabazas que tes para recoller, todo o que teñes para recoller, arrancalo, sanear a terra se fixera falta, fertilizala, aireala un pouco se está moi compacta, e aínda que non foras a plantar nada, ti imagínate, eu só planto na primavera que non teño tempo nin ganas no inverno, non? Ou neva na túa zona e non se dá máis que os repolos, bueno, pois se non queres plantar nada, igualmente aconsello limpar esa terra, fertilizala igualmente, abonala un pouquiño e tapala. Se non a vas a usar, tapa, cubria, ainda que sea con uns cartóns grandes, sempre que usamos cartóns na horta,
que non teñan toner, o sea, que non teñan tinta toner, que non sean tintas brillantes, digamos, non valen... O cartón castaño, sen máis ningún limpo tipo de posible. cor. Sí, porque nos evitamos de meter tóxicos na terra, non? Porque todo o que sea tinta nos cartóns vai a ser tóxicos para a terra. E que non teñan tampouco nin grapas, nin plásticos do fil este de serrar. Quitamos todo e con un cartón, o que vai a conseguir ese cartón, sempre hai que poñerle unhas pedriñas encima ou unha tabla ou así, pero o que vai a conseguir é que se forme un ecosistema de micorrizas e de bichos varios que van a facer fértil a terra eles solos, sin lle facer casi nada máis. Xa poderíamos evitarnos o tema de ter que fertilizar para a próxima primavera. Porque se a deixamos sen tapar, Se a deixamos sin tapar, as inclemencias do tempo van a aliñar a superficie. Non van a poder vivir, mira, en calquera superficie que teñas da horta ou dunha maceta, pos unha pedra ou unha tabla que non estea tratada químicamente, e dali a 15 días levántala, e aí debaixo hai 1000 bichos, 1000 bichos, e posiblemente micorrizas tamén, esas pequenas raíxiñas blancas que conectan todo con todo, como se fora un sistema mundial. Pois se non o tapamos, eso aí non vive, non existen eses bichos. Eso, a terra, a inclemencia do tempo do inverno vai a evitar, é como se fora un acolchado, que lle poñemos no verán para evitar que se seque tanto a terra que teñamos que estar regando continuamente. Pois é como se fora un acolchado de inverno para evitar que frío excesivo, demasiada chuvia, todo eso, e a bichería viva aí tranquilamente. Por exemplo, se imos seguir pois plantando cousas, e que hai que deixala airear un tempo para que pois se vaya regenerando esos nutrientes que necesita a terra. Non necesariamente, porque se plantas de cultivo, eu, por exemplo, non deixo de plantar en ningunha época do ano, non? O que tens que facer é que é moi importante é rotar cultivos, que desto dá para falar alto e tendido, pero rotar. Por exemplo, ahora mismo, non? Se recollemos as cebolas, que estamos en época, por exemplo, de empezar a recoller as cebolas, hai nada empezamos a recoller tamén allos, e se plantastes puerros, posiblemente agora se os podes estar empezando a comer, non? Que xa teñen un tamaño xeitoso. Bueno, pois ese tipo de cousas que vos acabo de nombrar, o puerro, a cebola, o allo, desgastan moitísimo a terra. Para mí son os desgastadores número 1, porque ademais se enraíza moitísimo, moitísimo a derriba, e esas raíces desgastan bastante a terra. Entón, onde plantaste cebolas, non plantes a continuación allos, nin puerros, porque é a mesma familia de planta e vai a consumir os mesmos nutrientes, o sea, vas a desgastar demasiado a terra, tens que esforzar moitísimo, aínda que a fertilices. Entón, o mellor é rotar. Para iso temos familias e familias de tipos de cultivos diferentes, e, por exemplo, despois de haber plantado allos ou puerros ou cebolas, podes plantar repolos. Non van a competir en nutrientes, non van a comer o mismo, non van a consumir o mismo, sobre todo as plantas que teñen folla, repolo, brécol, coliflor, espinaca, que llevamos a comer as follas, necesitan nitrógeno. As alliáceas non, o sea, nin os allos nin os tomates van a ter aí. Entón, non sempre é necesario deixar descansar, si rotar os cultivos. É dicir, que entonces, por exemplo, o allo, porro e a cebola van na mesma familia e habría que desplazala cara a outro lugar da horta. Outro lugar da horta, onde non os plantaras o ano pasado, o sea, nin en 2 temporadas. Eso sería o ideal, que hasta dentro dun ano non plantases aí a mesma familia de planta. O mismo co repolos. Estamos falando da familia das crucíferas. Entón, repolos, brécol, bueno, brécol e coliflor non porque son flores. Pero a hora de falar de consumo de nutrientes sí que falamos do mismo. Repolo, romanesco, lombarda, coles, navicol, ese tipo de sí que podemos rotalas despois das cebolas. Ou seja, que farías cantos grupos? En cantos anacos diferentes poderíamos dividir a horta? Por grupos de colleita. Estas familias, non? Claro. Decías agora. Por familia, bueno, 3, despois 4... é que tamén se fala,
é que non é só a rotación, é tamén a asociación de cultivos, non? Porque se os asocias, cultivos que non consuman os mesmos nutrientes, xa non tens que facer iso que diste de 4 grupos, non? Porque ás veces a teoría é moi bonita, pero depois na práctica resulta que plantaste aquí 6 repolos e xa non che collen as coliflores, e telas que plantar onde non querías, non? Entonces vamos a combinala con outro tipo de plantas que conviven ben, que non van a loitar nin por espacio, nin por nutrientes. Entón, pois, xa non terías que facer eses bloques, non? Cantos bloques? Eu que sei, depende do que plantes tamén, pero o normal que planta todo o mundo serían 5. 6. Tomates, leitugas, tomaciños... Sí, sí. As calabazas, por exemplo, son curcubitáceas. Donde plantes este ano calabaza, sandía, melón, pepino calabacíns, non os plantes para o ano que ven. Quitaos daí e ponos xusto casi ao lado. Mete aí as cebolas, non? Sí, por exemplo, sí, pois é unha boa rotación. Algo que eu pensei que o comentaban así na casa, pero que realmente que non se facía ou que era cousa, bueno, que coincidir, cousa de costume, que hai que fixarse nas lúas tamén para sementar. Sempre. Isto, a ver, como base científica, ao mellor non encontras moitos estudios que se centren en facer estudios sobre o tema, pero se vamos á sabiduría popular, que neste caso para as hortas é a única que importa, ou para min, a popular é a que sempre funciona. Se vas a plantar algo que non queres que grele e que teña un crecemento rápido, como é unha lechuga, nin a podes sementar con creciente, nin a podes plantar con creciente. Podes facer o que queiras. Depois me venes preguntar, mira, grelaronme todas as lechugas, porque sería, eu que sei, pode ser por moitos motivos, pero un deles ao mellor é porque a luna, e non só porque, a ver, eu sei que hai moita xente que che di, a luna non ten tanta forza como para mover a salvia das plantas para arriba porque aínda o mar non o move tan... É verdad, pero ti pensa, cando é luna chea, casi podes ver na horta, casi como de día, non? O sea, que non hai unha paranza nocturna na que as plantas digan é de noite, déixame parar, déixame aproveitar a fotosíntesis que fixen, déixame agora coller os nutrientes e déixame traballar de noite, non? Porque mañán teño que volver a facer a fotosíntesis. Entón, a planta, si, pasa un pouco como aos pulpos. Os pulpos, cando están en luna chea, están huecos, están furados, non? Porque comen toda a noite. Ou métense nos furados e non comen. Entón, a luz da luna, non tanto a forza que ten a luna, sino a luz da luna influye porque siguen crecendo, non paran. Entón, é un crecemento diferente. As lechugas van a grelar, os puerros van a grelar, para sementar tamén. É dicir, que en crecentes, esta lúa en crecente, é mala idea sementar. Depende o que queira sementar. Falamos de cousas que non queremos que grelen, que estigan para arriba, claro. Outras cousas sí que podemos plantalas, xa non seguen tanto ese... Non sei, mira, por exemplo, non, o brécole e a coliflor, que son flores, realmente non son como repolos, non? Non é que queiramos que grelen, pero queremos que abra a flor. En canto abra a flor, despois grela, claro. Pero as plantas botan a flor para botar sementes. Entón, coliflor, brécol e romanesco, pois non daría tanto, daríanos un pouquiño igual. Por exemplo, cando recollemos a cebola, cando volvemos a plantar, porque a cebola, para obter a túa propia semente, tela que quitar da terra, deixala en seco, o sea, seca totalmente, sin quitarlle a rabecha de abaixo a raíces, aínda que sequen. Ten que quedar 2 ou 3 meses a resguardo, en seco, e despois, na menguante de setiembre, volvela a meter na terra. E na menguante de outubro ou noviembre, recollerlle as sementes, e na menguante de xaneiro, febreiro, cando plantes as cebolas ti, normalmente, porque claro, non é o mismo. As cebolas podense plantar desde marzo, abril, maio, junio, pois son 4 meses, entonces contar para atrás para sementalas. Tamén hai que ter en conta. Ti tes un caderno para apuntar todo isto? Ou está todo na cabeza? Mira, traio todo isto anotado ainda, eu penso que non notamos nada. Non, iso non traio aquí anotado, pero eu que sei, cada un no seu, eu te pregunto cousas da radio e digo, eu, mi madre, pero que máquina é este? Que máquina é que fai todo de memoria?
Pois mira, non sabía eu que a lúa tiña tanto peso ata para a hora de sementar, de cultivar, ver tamén os ritmos do que plantamos na horta, non? Sí que influye. Por exemplo, mira, eu penso que ninguén que sepa un pouquiño de grelos e rabisas e naus que vai a plantar ca luna chea que está en agosto. Todo o mundo planta os rabisas en agosto, setembro ou outubro, todo máis tardar. Pero plantanse na última menguante de agosto. O sea, seméntanse, deberíase. E por que se planta en agosto as rabisas? Pois plantanse en agosto, porque en agosto aquí na nosa terra, que necesita moito frío para crecer, nas noites, despois da última lúa chea, que estamos agora, despois da última lúa, supónse que empeza a facer orballo pola noite. Ese pequeno orballo chegalle a esas sementes tan diminutas para germinar. Despois, o calor do día axúdalles a crecer e outra vez o orballo da noite valles a dar agua suficiente para crecer. E cando xa están un pouquinho grandes, empezan a vir as chuvias do otoño e por eso se dá tan ben, ou as rabisas. Pois mira, desviamos aquí o tema pola miña culpa de saber un pouquinho máis isto das lúas, pero que máis traballos podemos facer estes últimos días de agosto? Bueno, pois mira, podemos, a ver por onde vamos. Están agora mismo as plantas de facer purins, sempre cando queiras fertilizar a túa terra ou tratar a túa terra con remedios naturales, que para min sería o ideal. O purín é un extracto fermentado de plantas. Hai plantas que son moi boas para facer purins, porque teñen unha cousa en común, mira, bardana, consuelda rusa, alabasa, non sei, a cola de cabalo, son plantas que teñen unha raíz super profunda e super potente. O sea, se non a quitas dai, cada ano a súa raíz é como unha patata sanoria gigante, vai sendo cada vez máis grande. É capaz de chegar a sitios da terra onde outras plantas non son capaces de chegar e extraer para as súas follas nutrientes que outras plantas non, que é inaccesible por o tamaño das súas raíces. Entón, para facer purins, para jardar, que sempre podemos jardalos no inverno máis tempo, no verán menos, pero bueno, 3 meses ben, podemos empezar a facer purins de consuelda, bardana, cola de cabalo, de ortigas. Por qué? Porque depois no inverno desaparecennos. Son plantas que se meten debaixo da terra, queda solo a raíz, e hasta a primavera seguinte non vamos a ter esas plantas. Ese é un traballo que, se estamos acostumbrados a facer purins, hai que facer antes de que chegue o inverno. E logo escoller as sementes tamén para a seguinte plantación, non? Sí, coller as sementes porque agora mesmo están empezando a germinar, as plantas todas están empezando a botar a cabeza para botar sementes. Entón, tanto de flores como de plantas olorosas, como de frutos que queiramos jardar, é un momento axeitado para empezar a jardar. Tanto de cosmos, tajetes, girasoles, detinias, ou plantas olorosas, albahaca, e de tomates, e de pimentos. Agora mesmo, este mes de setembro, son os meses ideales para jardar sementes da nosa horta. E logo tamén para infusións, dicía antes aquí o into da erva luisa, tamén é agora o momento de guardar todo iso, non? Si na túa horta, por exemplo, no inverno vai a nevar, tes que jardalas. Eu, por exemplo, na miña horta non pasa eso, entón podo ter todo o inverno igualmente sin ter que jardalas, sin facer esa previsión. Pero, bueno, sí, o normal é que no inverno se dañen demasiado e que haga que jardar as follas do que suelas tomar, o sea, de todo o tipo de infusións que teñas na horta, jardalas para hacer previsión para o inverno. Antes nos que fixo unha pequena parada porque mirou así para o reloj e dixo, pero como pasou isto? Pero como pode pasar, Dios mío, pero que a min rouban esta media hora. O técnico do sonido dalle para diante ao reloj. O técnico do tempo, o señor do tempo dalle para diante ao tempo, porque a min este tempo é que me voa, E que entre o que nos contas ti as consultas dos ointes unha cousa e outra... É que nos vamos polos erros de Úbeda. Tamén, que se alúa... Pero está ben. Está ben, o sea, o caso é falar de cousas que a xente lle interesen e que sea proveitoso. E a cousa é aprender tamén de todo o que nos contas, porque nunca se sabe cando aquí igual queremos plantar unha empezar horta, a plantar. E así xa tomamos nota de todo isto. Pareceme super genial. Así que para a semana volves por aquí, Nusca. Pois claro que sí, por suposto. Encantadísima de volver por aquí para a semana. Grazas, Nusca. Moitísimas gracias a vos. A min rouban o tempo. Cando entrei, tens de quedar ao reloj. Para atrás. Para atrás, quitas un pouco a fila.